Rezar fronte a unha clínica abortista está xenial. Dende hai varios días este texto aparece en cartéis instalados en varios espazos publicitarios de Pontevedra. Trátase dunha campaña impulsada pola Asociación Católica de Propagandistas. Rezar frente a unha clínica abortista está xenial, non podes coaccionar a xente co que quere ou non quere facer. En moitas veces son casos de abusos e que non poden ser. Cada un é libre de facer co seu útero o que queira. A campaña non apareceu só en Pontevedra. Cartéis como este instaláronse en máis dunha trintena de cidades de toda España. Dende o colectivo feminista da cidade aseguran que mensaxes como esta promoven o acoso contra as mulleres que deciden abortar. Costounos anos poder abortar libremente. Non ven de agora. Costounos anos e non vamos dar ningún paso atrás. As feministas, as mulleres de Pontevedra, visto está o que atopamos, que a ver non estamos de acordo con actos vandálicos, pero é o que merece, Non pode ser, non nos poden coaccionar coas nosas libertades. Dende o colectivo feminista instaron esta fin de semana o Concello a retirar esta campaña. O goberno local recolleu esta demanda e trasladarona de xeito formal á empresa propietaria dos espazos publicitarios. Exixímoslle á empresa concesionaria que retire inmediatamente esa noxenta campaña antiabortista. Segundo Gulías, a campaña é totalmente contraria á postura feminista do Concello pontevedrés. Non podía ser de outro xeito, este Concello é un Concello feminista e como tal debemos coidar este tipo de campañas que son claramente repulsivas e atentan coa capacidade de decisión das mulleres sobre os nosos propios corpos. A última hora da mañá, a empresa propietaria destes espazos publicitarios confirmaba ao Concello que retiraría a campaña hoxe mesmo.